you mm -hmm. Boas a todos e a todas, e benvidos novamente a Lingua, Cámara, Acción. Hoxe seguiremos falando de Boca Aberta, un programa da Secretaría Xeral de Política Lingüística dirixido a rapaces e a rapazas dos 3 aos 18 anos, que está a percorrer todas as vilas de Galicia a través dun total de 747 actividades de dinamización lingüística que se desenvolven desde outubro de 2010 ata maio de 2011. Nesta segunda reportaxe sobre Boca Aberta centrarémonos nas actividades programadas pro público adolescente, relacionadas coa música pop, coa literatura fantástica, coas tecnologías da información e coa banda deseñada. Como poderemos ver de seguido, a tipoloxía de actividades é ampla. En ela podemos salientar as accións que xiran arredor da música pop, como os concertos do grupo de nova creación Azou, que van precedidos de cada seu obradoiro de hip-hop. Detrás da canción é outra actividade que leva consigo un obradoiro destinado a aprenderlles aos mozos, a crear, a gravar e a difundir música en galego, co recursos que ofrecen as novas tecnoloxías. Estes obradoiros de creación de música caseira en galego desenvolvense en colaboración con Proxecto Mourente e van seguidos dun concerto do Grupo Galego de Homes. Trátase dunha actividade organizada en colaboración coa empresa M2 Comunicación e Arte que conta, ademais, co apoio da Secretaría Xeral de Medios a través da súa rede de telecentros de comunicación, na que se desenvolven os obradoiros. Ti creas a historia é un obradoiro de creación literaria impartido polo debuxante Anxo Fariña, no que os rapaces e as rapazas se poden iniciar na banda deseñada a través das súas técnicas básicas e das historias dos coñecidos megatoxos. A actividade conta ademais cun blog megatoxos.com no que o artista vai tecendo unha historia tomando como base as ideas dos participantes. O Galimatías, revista gratuita editada no marco de Boca Aberta e en colaboración con el Patito Editorial, é o cómic coas mellores historietas en lingua galega. Esta iniciativa de achegalo galego o mundo da banda deseñada tan próximo aos adolescentes complementase co blogue Universo Galimatías e cos obradoiros de banda deseñada impartidos polo debuxante Fran Bueno. E para rematar, a Guerra das Bruxas. Unha viaxe lúdica proposta pola editorial Rodeira que introduce os rapaces e rapazas no mundo fantástico da bruxería e dos clans a través dunhas xincanas de rúa nas que colabora reverso servizos lingüísticos que teñen continuidade noutra actividade virtual do web aguerradasbruxas.com no que posteriormente os mozos e as mozas Poden participar en concursos, test, xogos, propostas de escrita creativa e outras actividades relacionadas co texto arredor do que xira toda a actividade. Vexamos pois a reportaxe